Benvidos e benvidas a un novo webinario da Oficina Económica de Galicia. No día de hoxe falaremos da convocatoria da axuda IG 422B, correspondente ao programa FOESGA, así como de outros servicios clave que están vinculados tamén a esta subvención. Antes de comenzar, comentarvos que se tedes algunha dúbida, algunha pregunta durante o webinario, podedes escribila a través do chat deste seminario e ao finalizar a presentación das dúas ponentes que temos hoxe, trataremos de darlle respostas a todas elas. Para afondar nestos contenidos que imos tratar hoxe, damos a benvida por unha parte a Manuela Campos, responsable de Programa de Internacionalización do IGAPE, e por outra parte a Odil Lueiro, xefa de Servicios para a Promoción do Comercio Exterior na Cámara de Comercio da Coruña. Sen máis dilación, Manuela, Odil, moitas gracias por acompañarnos hoxe e benvidas. Gracias. Moitas gracias. Bueno, pois despois desta presentación vamos directamente a falar do que é a nova convocatoria do programa FOESGA, que, bueno, como todas as axudas do IGAPE, xa sabedes, están á vosa disposición no noso portal, na nosa páxina web, e é aí onde podedes solicitar. Se avanzas, por favor, eu penso que é a primeira diapositiva que temos, precisamente a de como solicitar as axudas, non? Entonces, bueno, pois como todas eles, no enlace da nosa nova sede, que é espigasedeigape.es, e vamos xa concretamente a ver o que ou en que lixeiros cambios ten o programa FOESGA, que eu penso que todos vos xa coñecedes dabondo. Si avanzamos, por favor. Bueno, as infografías que nos dice aquí que están na web do IGAPE é a maneira máis rápida que tedes de encontrar un resumo gráfico de todas as axudas. E basicamente tamén é a través do que nos vamos a guiar agora para facer esta explicación do programa. Avanza, por favor. Avanza. Bueno, o programa FOESGA, como todos sabedes, é ese programa que facemos en colaboración coas cámaras de comercio, e por eso hoxe me acompaña tamén o DIL da Cámara de Comercio da Coruña en representación das outras cámaras que son Vigo, Tui e Santiago de Compostela. Despois falaremos un poquiño máis de cual é realmente a labor que as cámaras desarrollan e que realmente son o primeiro punto no que vos podedes poñer como empresas, o primeiro punto que tedes de enlace para participar neste programa. Esta transparencia que estamos vendo aquí fálanos dos prazos de presentación, dos prazos de presentación de adhesión e dos prazos de presentación de solicitude das axudas, que realmente as empresas pouco lles van a importar, precisamente por esa labor que asumen as cámaras de comercio á hora de colaborar con nós no programa e á hora de colaborar con vos en facer absolutamente toda a xestión dende a solicitude das accións, a convocatoria das accións e tamén a presentación da solicitude de cobro e de toda a documentación de xustificación da acción. En todo caso, temos este primeiro plazo do 19 ao 23 de xaneiro, que está agora mesmo en vigor, que é o prazo que teñen as entidades colaboradoras, que neste caso son as catro cámaras que vos acabo de citar, e que podo decir que son estas porque xa presentaron estas adhesións, polo tanto van a ser os nosos compañeros, os nosos socios á hora de executar o programa. En cuanto á solicitude que falamos aquí do 26 de xaneiro ao 30 de outubro, non se refire nada máis que ese é o prazo que as entidades colaboradoras, as cámaras neste caso, teñen para solicitar as accións que van a compoñer o calendario de emisións comerciais e de feiras que vamos a efectuar ao longo deste período. O orzamento que temos nesta ocasión para as accións é de 2.380.000 euros, que é un orzamento pois moi similar ao que tuvemos en edicións anteriores. Podemos avanzar? O programa FOESGA, como todos sabedes, penso xa, porque é un programa que levamos, non sei si podemos estar probablemente polo ano 18 en que se está executando, é un programa no que en colaboración precisamente coas cámaras de comercio galegas se fan misións empresariais comerciais no estranxeiro, así como participacións agrupadas en feiras. É un programa no que se pon máis énfasi no que é o acompañamento no proceso de internacionalización daquelas empresas que necesitan pois máis apoio ou que están saindo por primeira vez ou que se enfrentan a mercados novos e entonces venlles moi ben precisamente esa xestión e ese traballo que están facendo as entidades colaboradoras organizando accións concretas. En cuanto a quen pode participar, e aquí sí temos algún cambio con respecto ao ano pasado, que era máis restrictivo, este ano os beneficiarios realmente pode ser cualquier pyme que teña un centro de traballo en Galicia, e como requisito deberá de dispoñer dunha páxina web que sexa nun idioma distinto a cualquera das linguas oficiais en España. Isto ten unha explicación moi fácil e é que si nos estamos dedicando ou si nos estamos orientando como parte do noso mercado ao mundo internacional, pois debemos adaptarnos tamén a ese mundo internacional e que menos que contar cunha páxina web que non sexa no noso propio idioma, non? Para participar nas accións que logo veremos o que temos de momento como borrador de calendario inicial para poder participar nas accións que se van a desenrolar ou que se están desenrolando xa dende 1 de xaneiro deste ano e ata o 31 de marzo do 2027, o que hai que facer é estar atento ás convocatorias, convocatorias que tanto nós, IGAPE, como cada unha das cámaras de comercio vai a difundir e publicar nas súas correspondentes páxinas web e tamén nos a través das listas de distribución, ver si é unha das accións que encaixa co noso interese en cuanto a mercados ou en cuanto a sectores, porque as accións suelen ser, algunhas delas son sectoriais, outras poden ser multisectoriais, e si me interesan as condicións de cada unha das accións particulares, pois veñen reflexadas en cada unha das convocatorias, é dicir, cada unha terá un coste que dependerá moi probablemente de onde é o destino, de que é o que se vai a facer en destino, non? Si necesitamos unha axenda, si o que vamos a facer é unha participación en feira e entón necesitamos un espacio, lóxicamente os gastos van a ser distintos e as cuotas, polo tanto, tamén van a ser distintas. Para inscribirme nunha destas accións, unha vez que temos localizada a acción que me interesa, o único que teño que facer é cubrir un formulario que estará disponible na nosa web, baixo o programa 1422B, aí cubriredes uns datos que son necesarios para identificarvos á hora de poder participar na acción e, ademais de eso, poñervos en contacto, lóxicamente, xa coa Cámara de Comercio e ao área cuota correspondente á acción que se está convocando e con isto estaredes inscritos na acción e xa collidos da man tamén da Cámara de Comercio para os seguintes pasos a seguir. Podemos avanzar, por favor, na presentación? En canto a que é o que podo conseguir ou que consigo ou que teño apoiado con este programa, bueno, lóxicamente, aparte deste apoio que é o de ir da man de expertos en comercio internacional aos distintos mercados e países ou feiras, lóxicamente tamén os gastos de participación están subvencionables. Hai uns límites, e os límites son 32.000 euros por empresa e evento expositivo, é dicir, por participación en feira, e, sin embargo, redúcense, lóxicamente, porque tamén os gastos non son tan altos cando se trata dunha simple misión comercial. Entonces, o límite por unha misión comercial é de 8.000 euros ou de 10.000 euros no caso de que se faga unha misión comercial a máis de un país. Moitas veces as misións convócanse a países que son fronteirizos ou que teñen fronteira, pois para aproveitar a viaxe e atender así pois a dous mercados que son veciños, non? Entonces, nese caso, o límite sería de 10.000. En canto aos conceptos subvencionables, pois realmente son As cuotas de inscripción nos eventos, que incluyen, porque realmente todos os gastos e todos os son pagados polas entidades colaboradoras, en principio, e entonces con esa cuota se pagan esos gastos, se proporciona á empresa tanto o viaxe como o aloxamento, os traslados grupais, asistencia á realización das axendas, que teñades ou que desexedes en destino, gastos de intérpretes se os necesitades, alugueiros dos espazos expositivos, por suposto, e outros gastos e servicios pois que todos coñecedes e que son pois necesarios e que poden ser pois estáseme ocurrindo dende o gasto de electricidade que pode haber no propio stand ou da feira, etc. Como se subvencionan estes ou cal é o importe da subvención de todos estes gastos da miña participación nestas accións? Pois, por unha parte, é o 70% destos gastos que realmente se ocasionan e que xeneran facturas, e por outra parte, calculase un 7% adicional destos gastos. Unha vez que temos identificados todos estos gastos, calculase un 7% e sobre ese 7, e ese 7% subvencionase o 100%. Co cual, en realidade, o que estamos obtendo é unha subvención ou unha porcentaxe de subvención do 71,96% do que son todos os gastos da operación. Falando dos prazos de execución e a solicitude de cobramento, volvo a decirvos, depende máis ben ou é máis ben interesante para as entidades colaboradoras, as cámaras neste caso. O prazo de execución, as accións desarrólase dende 1 de xaneiro ata o 31 de marzo de 2027. Ata o 30 de outubro pódense, por decir de alguna maneira, planificar accións novas e en cuanto a cada acción en concreto, sí que é certo, e isto é algo que vades a ter que ter en conta, moi en conta, as empresas, é que o prazo dende que se finaliza unha acción, facemos unha misión comercial e volvemos, dende o momento en que volvemos e se dá por finalizada esa acción, hai un mes para que a entidade colaboradora no voso nome presente as solicitudes de cobro correspondente. Entonces, sí que nese caso é importante que atendades a ese plazo para axuntarlle a eles tamén toda a documentación que necesitan para facer no voso nome, lóxicamente, todas esas xestións. Si avanzamos, vamos ao que penso que pode ser o máis interesante. Sí, avanzamos, por favor, volveu atrás. Neste momento, que é o calendario de accións que temos previstas, que están a vosa disposición, e se non están neste momento, probablemente estén dentro de unha hora, porque acabamos de cerralo ahora mismo e é o calendario provisional, porque tamén sabedes que neste calendario o que procuramos tamén sempre estar moi a pé de calquera cambio ou calquera situación que se poida producir nun país ou nun mercado determinado e que poida ser máis interesante para as empresas de Galicia. Entonces, por eso decimos provisional. En total, temos neste momento planificadas unhas 102 accións. Vedes que a participación das cámaras tamén é pois moi diversa e hai tanto feiras como misións e eu penso que un grande abano de países tamén os que pretendemos actuar. Algunhas misións, algunhas accións están aínda sin data concreta, pero eso é precisamente porque estamos, pois eso, atentos ao que poida ser o desenvolvemento e o mellor momento para realizalas. Odil, quizás é o momento para que comentes e desos consellos que seguramente vos estades o tanto e estades en contacto directo coas empresas todos os días e hai cousas que seguramente son redundantes e poidas achegar algunha consello. Bueno, muchísimas gracias, Manuela. Bueno, yo lo que quiero decir, bueno, ya Manuela ya ha explicado prácticamente todo lo que es este nuevo FOESGA, con algunos cambios con respecto digamos que al año pasado. Y entonces yo quiero insistir en dos cosas. Una, tenéis que estar informados de la apertura de la convocatoria de cada acción, ¿no? Entonces, muchas veces, pues, llamáis a las cámaras y estáis así como un poco dispersos, ¿no? Entonces, yo lo que os aconsejo es que os deis de alta. tanto en la Cámara de Comercio de Vigo como de Santiago, como en la nuestra o en la Cámara de Tui, en bases de datos. Nosotros tenemos una base de datos específica donde hacemos nuestras circulares y allí informamos de la apertura, de la convocatoria de todas las acciones de todas las cámaras, porque no todas las acciones se abren en el mismo tiempo, evidentemente. Entonces, por ejemplo, nosotros lo que se suele hacer es, cuando es una feria, solemos hacer la convocatoria entre 6 y 8 meses antes, si es una misión, pues 3, 6 meses antes, etcétera. Pero cada misión tiene una fecha de apertura. Entonces, yo lo que os aconsejo para que estéis informados en cada momento de la convocatoria de cada acción, que escribáis a vuestra cámara y que le digáis que os inscriba, pues, en una base de datos que es donde ella va a hacer sus circulares, ¿no? Y después también todo este plan, evidentemente hay muchas acciones, hemos intentado organizar entre todas las cámaras acciones diversas, pues, a muchos países, tocando muchos sectores, pero es un plan abierto. Eso quiere decir que hay algunas acciones que a veces no se pueden hacer porque no hay empresas suficientes. En principio, se requiere un mínimo de dos empresas pymes. Este año las grandes empresas no van a estar en este programa. Entonces, dos empresas pymes y ya con eso ya se sigue con acción. Es un plan abierto, eso quiere decir que hay acciones que se van a hacer, evidentemente la gran mayoría, otras que no, por temas de fechas, porque de repente, pues, pasa algo incontrolable, pues, en el país o, por ejemplo, pues el año pasado había una feria en Cabo Verde para el sector de pesca que no se pudo hacer porque hubo unas lluvias torrenciales 15 días antes y fue imposible hacer esta feria, ¿no? Pero el plan abierto quiere decir que estamos esperando propuestas de las empresas. Entonces, este plan se nutre de la experiencia de todos los técnicos de cámaras, también de las demandas, pues, de agrupaciones de empresas, de clúster, etcétera, o demandas individuales de empresas. Entonces, no dudéis en sugerirnos acciones que pueden ser eventos expositivos, ferias, visitas a ferias, congresos, pues algún país que veis que no está ahí y que puede ser interesante. Entonces, simplemente nos llamáis o con un email y con tal de que tengamos dos empresas, podemos incorporar esa acción en el plan, porque es un plan abierto. El plan es abierto hasta el 30 de octubre. Eso quiere decir que nosotros hasta el 30 de octubre de este año podemos incorporar acciones hasta marzo del próximo año. Después, lo que decía Manuela, ¿no? Consejos. Bueno, pues es importante leer bien, digamos, que la convocatoria, porque muchas veces pensáis que con solo cubrir la solicitud en la oficina virtual, digamos que del IGAPE es suficiente y no es suficiente. Normalmente las convocatorias ya van con una especie de guía y con pasos, entonces ahí os explicamos: paso 1, inscripción en la oficina virtual; paso 2, pues enviar o bien a la Cámara de Comercio por mail todo lo que os pedimos. Nosotros, por ejemplo, enviamos un enlace que es un enlace a nuestra web y ahí se suben los documentos, porque hay que subir, pues, certificados de sala corriente, certificados de minimis, etcétera, etcétera, ¿no? Y entonces leer bien las convocatorias, porque a veces, pues eso, hay empresas que se inscriben en la oficina virtual y que ya creía que está inscrito en la misión, y no. Sin el pago, evidentemente, la cámara organizadora no va a poder hacer ninguna reserva, ¿no? Entonces, leer las convocatorias, cumplir con los plazos. Normalmente las cámaras somos muy flexibles también con los plazos. Siempre que podemos, y el IGAPE lo sabe, siempre que podemos, ampliamos el plazo de inscripción casi hasta el último, hasta el límite, salvo que ya sea imposible, por ejemplo, en el caso de una feria, ¿no? Donde tenemos que reservar un stand, entonces ya es casi imposible ampliarlo hasta el último momento, pero cuando es una misión, intentamos ampliarlo lo máximo posible para que todas las empresas interesadas puedan inscribirse. En las misiones tenéis dos opciones. Podéis solicitar agenda, que realmente es un valor muy interesante para las empresas para introducirse en un país, ¿no? Solicitar agenda, entonces hay agendas que están organizadas desde las antenas IGAPE y otras que ya son pues consultoras, que contrata la propia cámara, ¿no? Y la otra opción es, podéis ir sin agenda porque tenéis distribuidor, entonces aprovecháis, digamos que la misión, pues para visitar el distribuidor o para ver vuestros clientes, etcétera. O lo que ocurre, por ejemplo, ahora en las últimas misiones, hacéis un mixto. Entonces, vais una semana a la misión y dejáis 3 días, pues, para la agenda y 2 para vuestros clientes, ¿no? Entonces, veis que es un programa, pues eso, como muy flexible y muy abierto, ¿no? Y yo creo que ya no tengo más que comentar. O sea, animaros, desde luego, pues a participar, porque es verdad que el estar acompañado, sobre todo para aquellas pymes que no habéis salido al exterior, el ir en una misión comercial o una participación agrupada en una feria, pues es muy reconfortante porque estáis arropado tanto por las empresas de la misión, que eso es un valor, pues, añadido muy interesante, porque hay un networking que se crea a lo largo de todos los días que dura esa acción, y luego también porque va un técnico de la Cámara y también es pues enriquecedor. ¿Vale? Entonces, animaros, pues, a participar en estas acciones. Y luego también insistir en que la Cámara organizadora se va a encargar desde el inicio hasta el final. Entonces, ella es la que hace todas las reservas de vuelos, hoteles, la contratación del stand, la decoración, siempre, siempre, evidentemente, siguiendo la demanda de las empresas. No vamos a imponer que todo el mundo vaya en el mismo vuelo, que todo el mundo haga lo mismo. No, no, o sea, siempre o sea, se respeta el criterio de cada uno. O sea, hay empresas que pueden ir en una misión, pues, 3 días, otros que van una semana, otros que se quedan, pues, más días porque tienen más reuniones, etcétera, ¿no? Y luego eso, entonces organizamos todo, es como un paquete y luego al finalizar el viaje es muy importante cumplir con ese mes que tenemos, porque eso sí es un mes, cuando finaliza el viaje tenemos un mes para presentar la subvención al IGAPE y eso también lo hace la cámara que organiza esta acción. Entonces, nada, decir que estamos, pues, a vuestra entera disposición y que si tenéis alguna pregunta ahora, pues también os la podemos contestar. Gracias, Odil. Efectivamente, quedaros, y me gustaría, por favor, con eso, sobre todo lo que ha dicho Odil, es muy importante, es un calendario de acciones que tenemos la posibilidad de construir casi a medida y a demanda. Entonces, bueno, que nosotros estamos siempre pues alerta también y viendo cuál puede ser la evolución del mercado y las cámaras también, pero realmente quienes sabéis lo que os puede interesar y sobre todo para prospectar, porque estos os da la opción no de ir solos, sino de ir, pues eso, acompañados, sois vosotros. Entonces, animaros, por favor, a si tenéis destinos o mercados en mente o que os interesen, que nos lo comuniquéis, bien a nosotros, bien a las cámaras, porque ya que tenemos ese tipo de facilidad, pues ¿por qué no vamos a aprovecharlo, ¿no? Fijaros, es precisamente una de las preguntas que estoy viendo ahora mismo en el chat, ¿no? Dice: ¿las ferias son solo las que están en el listado o se puede optar a ir a otra feria que no esté en el listado? Si nos hacéis una propuesta de alguna feria que nos pueda interesar y conseguimos el mínimo de empresas, que realmente es que el mínimo es el mínimo, son dos, que quieran participar conjuntamente, podemos ampliar ese calendario, lógicamente, e incluir ferias nuevas, sí. Bueno, moitas grazas, Manuela e Odil. Se vos parece, deixamos un par de minutiños máis por se alguén ten algunha última dúbida. Mentras, recordamos que tedes no chat e volvemos a enviar a ligazón directa un formulario a través do que podes solicitar un asesoramento personalizado para en caso de que tengades algunha dúbida para a vosa empresa en concreto ou para o voso caso en concreto. Só tedes que cubrilo e unha persona experta porase en contacto con vos para tratar o voso caso e ver cales son as mellores opcións que podedes tener. Temos justo unha pregunta cando comecei a falar, Manuela, preguntan se as ferias poden ser tamén en España. Sí, bueno, vamos a ver, as feiras non poden ser en España. E vou atrever tamén a dar unha explicación de por que non en España. É certo que en España temos feiras internacionais e certames internacionais moi importantes, en os que, lóxicamente, si me estou dedicando ao mercado exterior e a miña internacionalización, son feiras nas que moi probablemente non poida faltar. Que ocurre? Este programa é un programa, como vos decía ao principio, que se pensa como desenvolvemento de aquelas empresas que necesitan máis axuda, de aquelas empresas ás que lle convén ir acompañadas e daquelas empresas ás que lle convén ir de alguna maneira tutorizadas, non? E amparadas polo que pode ser as cámaras de comercio, en definitiva o IGAPE tamén. Entonces pensamos que, bueno, en España todo eso pois igual non fai falta. En España pensamos que sí podedes ir soas e que non é tan importante acollerse a este programa. Por iso, sabedes que hai outras opcións dentro das subvencións do IGAPE, como pode ser o Galicia Exporta Empresas ou o Galicia Exporta Organismos Intermedios a través daquelas empresas que estén pois baixo o paraguas tamén de un consello regulador ou de unha agrupación empresarial, non? Pero neste caso no FOESGA centrámonos en aquilo que nos costa máis esforzo, que é sair do que estamos acostumbrados, sair de incluso, como vedes no calendario de accións, hai moi pouquiñas que sexan nos países limítrofes e aqueles que coñecemos, e incluso Europa está casi en menos, e máis, vamos máis ben máis lonxe. Perfecto. Temos outras dúas preguntas. A primeira, a ti, se a páxina web todavía está en construcción en esos dous idiomas que comentabas, Manuela, que era importante polo menos tela en outro idioma parte dos oficiais de España, poderíamos solicitala si todavía está en ese momento de construcción ou tendríamos que esperar a que estuvese operativa o que tuviera que estar lista no momento que se fai a solicitude? Bueno, pois vamos a ver, debería de estar lista, debería de estar a lo menos, unha páxina web, todos sabemos, pode ser moi grande ou moi pequena, contén información básica, contén información máis amplia, non? Pero algo temos que ter e, sobre todo, ademais, é que estou recordando cando ao mellor fai 20 anos lle tiñamos que decir a alguén que o que necesitaba para ir a unha feira no exterior era un catálogo dos seus produtos no idioma da feira que iba, non? Pois é a nosa forma de presentación. Entón, algo temos que ter. Eso de tela en construcción é que como se a teño en español en construcción, podo a ter meses en construcción. Non é unha cousa, non é para salir mañán nin dentro de 2 días, o programa ten unha duración de amplia e o mellor non podo ir á primeira que se está convocando, pero penso que sí, que debe de estar terminada. Perfecto, moitas gracias. E a última que temos por o momento, pode unha empresa participar en varias accións do calendario FOESGA 2026? Sí, por suposto que sí, e ademais é moi recomendable. Temos, de feito, temos moitos, voulle chamar clientes habituais, non? Que repiten e que aproveitan, que descubren tamén novos mercados. El único requisito, ¿no? son los minimis. Es decir, que la empresa puede participar sin límite ninguno a cualquier misión, puede repetir país, participación en ferias, etcétera, pero uno de las condiciones de los requisitos es que no supere en la mayoría de los sectores 300.000 euros de subvención sujetas a mínimas en los tres últimos ejercicios fiscales, ¿no? Creo que para el sector de la pesca son 50.000 y el sector del transporte también era inferior, ¿no? Pero bueno, si no superáis este máximo, pues se puede participar las veces que se quiera. Y como decía Manuela, tenemos ya una base muy importante de empresas que repiten, que son clientes. Efectivamente, el tema de los minimis, pues no solo se refiere al programa de FOESGA, lógicamente hay varias ayudas, nosotros en Internacional las tenemos todas, que se someten a este régimen de minimis y, bueno, viene determinado porque nos empleamos también para ello fondos de la Unión Europea y entonces, pues bueno, no se pueden superar esas determinadas cantidades de subvenciones computándolas todas las que recibe la empresa, ¿no? Pero es el único, realmente el único límite que tenemos en ese caso. Perfecto, pois non temos máis dúbidas, así que damos aquí finalizado o webinario. Moitas grazas de novo ás dúas, a Manuela e a Odil, e recordamos que poden poñerse en contacto máis personalizado se o necesitan. Esperamos que todos teñades un bo día e deica logo. Muchas gracias. Gracias, e moitas gracias pola asistencia.